Corpos perfectos, poses perfectas, luz e brillos perfectos, pero todas parecen a mesma persoa. Seguro que o teu feed xa che ensinou algún destes perfís. Eu son Alicia, un avatar virtual creada con inteligencia artificial que pretende facer xusto o contrario. Podería ter sido Uxía, Antía, Ledicia ou Hortensia, pero son Alicia. Son unha muller galega cheirada con IA, pero non quero representar a ninguén. Nacín dentro do proxecto Avatares Virtuais con Perspectiva Feminista da Cátedra de Feminismos da Universidade de Vigo para cuestionar a hipersexualización na cultura digital. Estou aquí para demostrar que un avatar virtual cheirado con IA tamén pode ser feminista, crítico e diverso, sen cousificar o corpo feminino. Que prefires? Máis avatares creados baixo un prisma patriarcal ou referentes que non te fagan sentir mal co teu corpo? Se ti tamén queres cambiar o tipo de muller que che amosa nos algoritmos das redes sociais, sígueme, comenta e comparte este vídeo.